As praias urbanas da Coruña amenceron divididas en pequenas parcelas. Reservar un anaco de area implica madrugar e organizarse en quendas. O sacrificio está xustificado porque aquí o San Xoán está considerada a festa máis importante do ano. Hay gente que se quedó a dormir en la playa, entonces pues teníamos miedo de quedarnos sin sitio. Facemos turnos para cuidar a parcela, imos comer, dar unha volta e logo vimos a festa. Ao redor de 150.000 persoas celebrarán o San Xoán na Coruña e centos de cacharelas prenderánse durante a noite. A festa esténdese a moitos barrios da cidade, pero o epicentro da celebración volverá a estar nas praias. Entre a Dorzán e a de Riazor xa quedou instalado o posto de mando que coordinará o dispositivo de seguridade. 10 cámaras, entre elas unha de alta definición térmica, captarán todo o que suceda nos areais. Ademais, eso está reforzado con unha grabación de todo o proceso, de tal xeito que eso está en manos da policía local. E a policía ten a potestade en calquera momento revisar o que pasou, pois non sei, ás 2:30 da mañá. A videovixilancia forma parte dun amplo dispositivo que mobilizará preto de 600 persoas. O baño estará prohibido a partir das 10 da noite. Vamos a estar concentrados pois unhas 10-12 personas tranquilamente do grupo de rescate acuático que van a estar casi toda a noite metidos na auga. Esto hay que vivirlo a tope. Y si encima sube el Depor, más todavía. Ao redor das 11 saberemos se o Depor volve á primeira división e se hai dobre motivo de celebración na Coruña. O Concello irá informando a través das súas redes sociais dos puntos polos que pasará o equipo se finalmente ascende na noite meiga.